Importante afluencia de público na festa do Mesillón de Vilanova de Arousa, uns festexos que viviron o seu momento máis emocionante coa lectura do pregón e insignia de ouro e brillantes, coas que se recoñeceu o importante labor do sector do mar na economía local. Sempre falando do sector do mar, do sector, Manolo Janeiro estaba no sector primario, que é a extracción, o cultivo do mexilón, e agora vamos a falar de a elaboración, que dá tamén moito traballo no noso concello. Os homenaxeados foron o mexilloeiro e constructor de bateas Manuel Janeiro, ademais das conserveiras Roma e Dardo. A celebración vilanovesa clausurouse onte pola noite cos monólogos do propio Perdomo e de Osvaldo Digón. O humor, a música e a gastronomía encheron as rúas de Vilanova de Arousa durante toda esta fin de semana.